Estou a plantar unhas coles e quería vos enseñar unha cousa. Cando compredes así coles, repolos, que fora plantado nunha horta, en vez de en un viveiro, por exemplo, tendes vos que fijar moito nas raíces. Vedes estas bochiñas que teñen aquí? Tendes que ter en conta que non se poden plantar así. Isto, en dentro, teñen un bicho, tai o gusanito, fai a súa casiña, aliméntase da salvia. Se só son 2 ou 3 verrugas, non hai problema, porque se lle poden cortar co cuchillo xusto así a carón. Se limpades ben a planta, isto pódese plantar. Cando xa en vez de 1, 2 ou 3 ten todo isto xa se lle chama potra. Os gusanos que viven aquí cada vez crecen máis e cada vez crece máis a verruga. E o que fai é privar a planta daqui para arriba de todos os nutrientes que lle vai a conseguir a raíz. Pode chegar a sobrevivir ou non. O mellor é desbotalas. Nada máis.